Ola, estamos en Telecoviña e somos Anxo. e Zoe e vamos decir 10 características sobre a nebulosa de Orión, que é esta que vedes aquí. A nébulosa de Orión está situada na constelación de Orión. Está a 1344 anos luz da Terra. Os científicos soen chamarlle M42. Se pode ver desde calquer parte da Terra cun telescopio. As estrelas da nebulosa de Orión hai algunhas que ainda se están creando na actualidade. A nebulosa se descubreu o 26 de agosto de setembro de 1610. Está feita de gas. As estrelas recén nacidas iluminan o gas e iso fai que brille. Os científicos estudiana para entender máis sobre o nacemento das estrelas. E é a cousa máis bonita que se pode ver pola noite. Grazas por escoitarnos. Adeus!